Os misioneiros e os investigadores teñen prohibido poñer un só pé sobre esta illa. Os habitantes de Takú queren permanecer leais aos seus e ás súas crenzas. Necesitan a proximidade dos espíritos que en hai tempo ergueron esta illa, este fráxil anel de area que se eleva apenas 1 metro por riba da superficie do mar. As mareas ascenden, o vento non deixa de soplar e a illa está a afundirse. Despois de cada tormenta, a praia minguou. O mar tragou anacos enteiros de terra pola noite. A culpa teñen a fricción das placas tectónicas en constante movemento e o cambio climático. O mar adéntrase cada vez máis na terra, inunda as raíces dos palmeirais e salga as augas subterráneas tanto que as plantas de iñame murchan e non hai comida para saciar a fame dos isleños. Os anciáns non cren que Takú vai a afundir e rexeitan abandonar a illa, tentan construir diques, xuntan raíces, areas e pedras para formar masas compactas que depositan nas beiras máis ameazadas polo mar. Tamén rezan os espíritos e piden axuda aos seus devanceiros, os máis novos. Os máis novos non se deteñen a pensar nin no futuro nin no pasado. E día tras día beben leite de coco fermentado polo sol. Das árbores colgan innumerables botellas de plástico para producir o licor. Takú afundirá nun mes, nun ano.